queiras, a ver. Por iso, gracias por axudarme por Unha pequeniña parte de nós. o máis importante, a igrexa das parroquias, as capelas, algunha casa singular, xa iremos ver. Quenes sodes vos tantas... Bueno, como se vos ocurre facer esta cousa? Porque isto ou fan os chinos ou fan os romanos, a xente non... Ou as mulleres. Ou as mulleres rurais. Rurais. A Asociación de Mulleres Rurais Somení de Moraña. Empezamos hai 6 anos, bueno, teño que decir que eu levo 2, empezaron hai 6 anos a traballar, empezaron cas parroquias. 6 anos todo isto? Non, isto é o deste ano. Claro. Isto é, nós aquí temos 34 casas novas. A parte... O sea, cada ano estrenades algo novo. Sin moito novo. Nós aquí este ano temos 34 casas novas. Témolo guardado. O outro témolo guardado almacenado porque non temos espacio para poñer estas, hubo que guardalas. Me dicía alguén que incluso hai escenas da historia da tradición de Moral. Sí, esta é Ignacia. Ignacia, que estaba enamorada. Sí, de Moreira, que viña en cabalo a vela. Isto é real. Que era diferente condición social. Efectivamente, non podía. Romero Julián. Sí, unha cousa así, máis ou menos. Non lle puxemos aínda a Moreira, porque están vigilando e non lle puxemos. Pero ela está aí esperando con moita atención. En calquer momento aparecerá por aí Moreira para vir a vela. Igual que o neno que ainda non está. Claro, non está. Non naceu aí. Non, eso é. Un atención. O menir. A iglesia está dos románicos de Garganzáns, que esta é máis a de Rebón, son as dúas románicas. Pero además, é que incluso aquela construcción que hai ao lado, como se aquela... Sí, era un pouco como as casas, chamaban de as casas da fábrica, as casas... Ou a casa das autoxias, canto se facía. Sí, cousas así, sí. Procuramos, a verdade é que procuramos facelo o dedillo, vamos, escalamos as cousas, e farlle, todo ten un porqué. Neste Belén, todo ten un porqué. Se unha casa é da aldea, como esas tres que están aí detrás, son casas de aldea que non son casas de ninguén en concreto, non é como esta, que é a arquitectura nosa tradicional, pero todas teñen as súas eiras, co que estaba facendo a xente, cas súas plantacións, todo ten un porqué. Sí, porque ademais, eu vexo que aí hai diferentes, o que está na viña, o que está aquí, este home que está... Caleña... O que se fai nunha casa normal. Sí, normal, sí. Se está na viña, se está se cas uvas, o que estás achando, Pero é que non é somente, é que te poñedes todo, claro, hai que facer, é que claro, como é unha parra, está claro que isto estámoslo poñendo en todas as épocas do ano, non? Porque dá igual que sea otoño, inverno, con folla, porque senón non poderíamos. Eu agora vou dicir, isto o fan os chinos, os romanos, ou as mulleres rurais de Moraña, de Moraña, tal cual. Porque ademais, fíjate, eu miraba aquí fai un momento a uns nenos que chegaban aquí a aplaudían e resulta que está aplaude. Non, agora quitei, xa non aplaude. Pero facemos unha trampa, que esos nenos chamalle moito a atención. O sea que isto ten tecnología. Claro. O vedes por... Claro, hai cousas que sí. Hai cousas que temos o noso punto de tecnología. A ver, porque poñemos o da agua, que este ano temos 4 puntos de agua corriente, ese río, aquí no nacimiento, un estanque neste pazo, e os muiños, 4 puntos. E ti agora colles e metes a punta... Eu vou aquí, fajolle unha trampiña e dixolle aos nenos, mirade, a montaña está caladiña, pero se a saludades, vai vos saludar el a vos. E facemos de así, non ves, apagouse. Saludade a montaña. Hola! E mira como... Cuidado, isto xa non é... saluda a montaña. O sea que no noso rural xa se aplican tecnologías. Home, a ver, hai que avanzar un poquinho. Ahora xa estaba alucinado las figuras, pero ahora xa os milagros da Virgen de Pontevedra da comarca non que os milagros. Todo o mundo, aquí todo o mundo que ven, a verdade, a Capilla dos Milagros reconoce todo. Cando cheguei aos milagros, dixen eu, a igrexa dos milagros,
Esta señora sigue se poñendo no mismo Sí, sitio. sí, a rosquilleira. É un neno que deixo hasta muller aquí. A rosquilleira, As poxas. Isto, cando é Guadalupe, fanse as poxas. isto é As poxas. alucinante. Temos a pulpeira. Pulpeira, aquí nos milagros comer o pulpo, eso é sagrado. É o gaiteiro e a xentiña bailando. Sabes que metí un vídeo este ano na miña red social, a veces para os traballos que che posta, acórdome, fallamos eu máis a miña compañera, na Cámara Americana, baixamos daquela ainda na vía en camiño meu, todas aquelas raxes de Rabón, a chegar a la pescada, mesmo, a verdad, cucu a ras. Sí, porque sí. Bueno, entonces, e dices ti, oye, isto é un tesoro, ¿verdad? Pode ser que a xente chega a cocina, resulta que este ano fomos milagros collina ali, tal, unha marca comercial dunha de Carballiño moi famosa picando no pulpo, e resulta que chega, por mirar, creo que vai en 80 e tantas mil visitas ou me gustas, Claro, como de comer, pero claro. porque da praia, hai que deixar unha vergonha santa, porque o que pode pasar. Y yo a escola esta, como le chama, que está aí arriba. Nós chamamos a Escola de Santa Xusta. É coñecida por todo o mundo. Por aquí falas pola Escola de Santa Xusta. Pero ademais nisto, A fonte de a Santa fonte que Xusta. chegaron a facer agua mineral daqui, a comercializar. E nós este ano, este non estaba feita, este é unha das cousas que fixemos este ano. Non tiñamos a fonte así enterrada, porque real está enterrada. Sí. Este ano fixemos a fonte. E eu cando que fixen decíase. isto, que me chamou a atención, resulta que poño a derivar un pouco, e comercializouse agua mineral embotellada naquele tempo, a principios do ano 1900, Da fonte de Santa Xusta. Pero isto é realista total, o sea, que o que ven aquí vai casi coñecer toda a parroquia de Gaia. Sí. Bueno, a ver, hai moitísimas máis cousas, pero Xa, bueno, é inviable. A ver, non, no sitio que no, está. ni nos dá a nos para traballar. Nos este ano o Sí, Belén pero- titúlase 9 parroquias, 9 razóns. Pero, ti dixeches que tendes cantas edificacións guardadas de outros anos. Pois, home, non che podo dicir tantas, Mais ou menos. pero entre 40 e 50. Porque o ano pasado montamos tamén no local do lado e tiñamos aquí as parroquias, aquí sempre estuveron as parroquias, o que pasa que no medio estaban os pazos, o da Buzaca e o da Tuxeiriña. Das bodas, son as bodas. Sí, e no lado da lá montamos o casco urbano, de aquí de Santa Lucía de Moraña, hasta o 1950, como era nesa época. Como estaban as casas naquela época en que todos os baixos había negocios, familiares, e si reflejamos todo eso. E claro, todas esas casas que eran tamén 34, 35, así, xa están todas guardadas. Os pazos están todos guardados. Tenes guardado en Moraña antes da festa do Carneiro. Temos guardado, pois non habrá que guardar todas estas cousas para poder facer outras novas, claro. Vine aquí, mira, chamou a atención isto. É que, permíteme Sí, sí. o atreñento, é que sodes el mismo de móvil. Sí. A procesión de San Roque. O San Roque. Home, en Moraña é moi conocida a procesión de San Roque, que recorre todo o lugar, bueno, toda a parroquia de San Martín de Laxe, vai a todos os lugares Que por certo, ten. a capela de San Roque creo que a restauraron agora, non? A de en San Roque non é un A que está ao lado do Pazo, a estou equivocado. Cerca de Rebelán e Pazo. Ah, sí, aquela, pero é ali, é o Pazo de San Roque. Esa. Claro, pero pertenece a Rebón, é o Pazo de San Roque. Vale. Esta iglesia de San Martiño celebra o San Roque e San Martín de Laxe. Outro día pasei por aí e vi que puxeron o tellado que estaba... Sí, porque empezaron, parece ser, que empezaron aí a restaurar, pero bueno, xa sabemos, matrimonio, non sei que tal, que bueno, que hai aí que está parar un pouco esa obra. E agora, que lle podemos dicir a xente, como pode ir, onde estamos, como... Estamos no casco urbano de Santa Lucía, en Moraña, no edificio multiusos, que era a antigua plaza, que está xusto a carón de onde se celebra a festa do Carneiro, o sea que é moi fácil Donde de asan o chegar. Carneiro, sí. Asan aí e comese aí. Seguro que eso sabe moito. E comese xusto Aparte, aí. se preguntas a calquera, onde se asan os carneiros? Efectivamente, asanse aí, comese aí, bueno, as aras anos aí, xusto na Carballeira. E hasta cá. Estamos, inauguramos o día 7 de decembro, estamos hasta o día 12 de xaneiro. E o horario abre todos os días, Pola tarde. sí, excepto os domingos e os festivos. Os domingos e os festivos abre de 12 a 2 e pola tarde de 5 a 9 e media.
E pola semana abrimos de 5 a 8:30, bueno, sempre hai un margen, se estamos aquí son as 8:30 e temos visitas e temos, pois, non tens que marchar as... A ver, non lle dis a xente, vai, que aparte para nós é un orgullo que a xente o veña a ver e que nos pregunten cousas e nos poder contarlle un pouquiño, porque eso, o que está aquí todo é, por exemplo, isto, pois hai un señor que está rapando as ovellas. As ovellas teñen lana de verdad, lana de ovella, está aí rapando as ovellas. E os colchóns. E ao lado estánse facendo os colchóns. Isto existía en Challán, un lugar que se chama Challán, había o colchonero, que todo o mundo conocía, e todo o mundo iba ao colchonero a facer os colchóns ou arreglalos. Chamaba-se Bicoalana. Efectivamente. Ou Paulino, que traballaba, ou ali está a fábrica dos lichos dos cepillos, que foi unha fábrica que empezaron uns irmáns, que montaron unha pequeniña fábrica, empezaron a facer cepillos, a escuela de Paracha, que era unha escuela de nenos, esta era outra escuela, Casa Nueva, era outra escuela, que moi bonito edificio, ten un santo, claro, intentamos representalo pois con un pupitre, bueno, enseñarlle así un pouco, a ver, intentamos representar un pouco o que é o noso rural, ademais, a cultura, a tradición, claro, cousas que había que se nos escapan, porque eu xa non me acordaba do colchonero, nin da fábrica dos lichos, e como a min, digo che que moitísimos, e despois a xente máis xoven, hoxe viñeron do cole, os curtidores, que existían os curtidores, que despois os zapateiros con este coiro facían cousas, intentamos pois non perder as nosas costumbres. Que xa me están falando do traballo que solamente con as mulleres de asociacións, mulleres rurais, de o menir e os hijos, non? Senón que se trata tamén de representar o que foi a historia dos diferentes parroquias de Moral. Non facemos nada porque sí. Todo ten, aparte despois intenta representar iso. Pois chegas aquí e hai unha eira, non? Estaban plantando pois distintas cousas. Pero claro, que se facía antes? Porque eu deso sí que teño moito recordo, un recordo bonitísimo, que era que ti cando ibas a traballar levabas a merenda. Hombre, claro. Eso era un espectáculo, merenda. En acabar de labrar había que... merendar, bueno, pois vamos a representar unha merendiña, non sei, un pouquiño os lavaderos que hai por ali, os pilóns, que as mulleres tanto lle costaba e lavaban naquela agüiña fría, que non había lavadoras. Socializaba. Claro, claro. Daquela había problemas de sempre nos soledábamos, de que non ibas ao lavadero e ali largabas de un de outro, e se non había de quen largar, hasta largabas de ti mismo. Sí, claro, eu que sei moitas cousas, por exemplo, este é un antigo cuartel que está situado na parroquia de Santa Cruz, que está no Souto. Eu, en concreto, non sabía que existía, eu conocín o cuartel que había antiguamente, que é onde está ahora ubicada a Casa da Cultura, que está aquí no casco urbano, pero non sabía que había un antigo. Bueno, pois este era o cuartel, que antes de facer este era aí no Souto. Non é un erro senón que tendes boa vista. Chamou a atención que aquí hai unha división, pero en casas separadas en algún sitio, en algún momento, ou se ampliou, ou se uniu. Sí, esta era a casa de brigada. O sea que es que sois Sí, porque podíamos facer isto todo a unha vez, sin problema. Estou seguro que se chega ali, donde conta a división. Puri. Ou esta casiña, que isto sí que é bonito sabelo, esta casa que existe hoxe en día, tal cual, detalles de balcón ou así, pero existe. Esta casa está situada na alberguería. Alberguería, sabes, pois moi ben. É aquí en Moraña, un lugar que pertenece á parroquia do Divino Salvador de Salláns. Esta casa foi no seu día unha posada real e un albergue para peregrinos dun camiño antigo portugués. A alberguería chámase Alberguería de Albergue. Despois, claro, pasou, comprou unha xente, eran uns ebanistas espectacular, claro, pero a alberguería chamase así. Polo albergue foi unha posada real. No seu tempo, todo ten un algo. E ti a xente das estas explicacións? Se estou aquí, sí, e se me preguntan, e sempre lle digo a todo o mundo... Xa túa compañera explicou, sí, elas tamén, pero tiña medo escénico, dixo, eu non salto, Ao final temos que perder o medo, a ver. O importante é que isto chegue a todo o mundo, que a xente, por favor, nos veña a ver, porque aparte está máis decilo, pero nós non cobramos entrada, pero pedimos un donativo.
Tamén. Algo, A ver, é un orgullo. As horas que se É un- pasan aí moitas. de roca, Son moitos de meses. por España, Bueno, de pero ademais, pintar, merecen o para mí, aplauso. culturalmente e personalmente, é moi bo, Enriquece. moito, porque estamos xente de distintas edades, distintas maneiras de pensar, un grupo xenial, que aí estamos, temos o noso momento, tomamos un café, hoxe trae un pastel, mañán outro unhas galletas, enriquecenos non estar sempre ca mesma Me xente. imagino que moita xente cando ven aquí, ao mellor, a emoción, se a mí me emociona polo espectáculo que é, me imagino a un vecino de Moraña que houbera conocido a alberguería e houbera sabido que hai un carpinteiro, Sí. o ver eso aí, supoño que Mira, eu a min emocionoume moito, hai outras escolas, este ano hai representadas 4 escolas, e hai unha ali que na 1000, e o outro día veo unha señora da 1000, 80 e pico anos, calculo, eu non sei, pero bueno, sí, máis ou menos, e resulta que veo a casa e dixo, chamoulle eso, ahora non, xa é dunha familia, e dixo, esta escuela de Doña Laura, esa escuela fun eu, esa casa do medio, reconoceuna como era, porque está feita como era a escuela antes, non como está ahora. E para nós que reconozcan así, Enriquete, claro, é moi emocionante, dijo, mira, conocer unha que ven, me imagino a señora tamén, si, para ele, mira que bonito, eso é como volver a 40, 50, 60 anos. efectivamente. E para nós é, porque é unha pena que perdemos a historia dos nosos lugares, das nosas parroquias, dos nosos concellos, vaise perdendo todo. E cando falten 4 persoas maiores, perdemos. Nós o que intentamos é reflejar, que o reflexo sea así bastante tal, e ir contando para que non se perda, para que a xente sepa que había un cuartel, que había unha casa. Bueno, deixamos xa porque senón vamos mandar do Tito, do Facebook, de todos. Bueno, pois nada, moitísimas gracias por vir. Esperamos vos en Moraña.